Hola a todos, benvidos a este tema sobre as capas de terra, rochas e minerais. Eu son Xacobo de Toro. Nos temas anteriores vimos na aula as capas externas do noso planeta, no que estudamos por un lado a atmosfera, que era esta capa que temos aquí agora que vos presento, que era unha envoltura gasosa que rodeaba a Terra. Por outro lado estaba esa envoltura que rodeaba a Terra chamada hidrosfera, que estaba formada por auga, que é esa cobertura azul que temos todo do redor aquí do noso planeta. Ademais, temos unhas capas, que son as capas interiores, que estudiaremos neste tema, e que son capas concéntricas que van dende o interior da Terra, que temos aquí, ata a codia, que é esta capa moi finiña que envolve a Terra. Dende o interior da Terra ate o seu extremo na codia, temos unha profundidade de 6.371 kilómetros. E ao longo desa profundidade desenvolveránse unha serie de capas que estudiaremos agora. As capas desde a superficie da Terra ata chegar ao seu interior son a codia, que é esta capa que teño aquí e que representaría toda esta liña que temos envolvendo a Terra. É onde vivimos nós, e ven sendo algo así como a pel da Terra, polo que é a capa que mellor coñecemos. Supoñemos que esta capa, como falábamos, é a máis heteroxénea de todas, é dicir, a que máis diferencias presentan a pesar do seu escaso grosor, que de media ten aproximadamente uns 30 kilómetros de media. Vamos a poñer aquí. De media 30 kilómetros, como dicíamos. Ainda que varía entre un mínimo de 5 kilómetros na zona de dorsais oceánicas que están na zona do mar, 5 kilómetros, e ata un máximo de 70 kilómetros de profundidade na zona de cordilleiras. 70, que sería nesta zona de aquí, 70 kilómetros. O límite entre a codia e a seguinte capa, que é o manto, coñécese como a descontinuidade de Mohorovic, e que sería esta aquí, esta sería a discontinuidade. Discontinuidade, e que iría todo por aquí. A seguinte capa sería o manto. O manto chega desde a codia, que é esta de aquí, ata unha profundidade de 2.900 kilómetros. É dicir, que chegaría ata aquí, 2.900 kilómetros. É unha capa sólida, aínda que entre os 200 e os 800 kilómetros presenta certa plasticidade, que sería esta capa que temos por aquí. Esta zona máis plástica coñecémola como a astenosfera, e é considerado o motor interno da Terra. Logo, teríamos o núcleo externo, que é este que temos aquí, responde a esta capa que vos estou sinalando, e que abrangue desde os 2.900 km de profundidade ata os 5.100 de profundidade. 5.100, aquí. É de carácter metálico e moi denso. Está formada principalmente por ferro e por níquel, e debido ás condicións de presión e temperatura as que se atopan esa zona, o núcleo externo encontrase en estado líquido. No núcleo interno, que é este que vos presento aquí, este, e que corresponde a esta última circunferencia, ocupa a esfera central da Terra. Está formado por ferro e níquel, e a presión que soporta é moito maior que na capa anterior, e atópase unha temperatura que pode superar os 6.000 grados centígrados. Atópase, en este caso, en estado sólido,
e é a capa máis densa da Terra. Importante, algo que temos que saber. A códia é a parte máis externa do manto, que sería esta, códia e capa máis externa do manto, toda esta capa. É o que coñecemos como litosfera. Son capas máis rígidas e atoparíanse aboiando sobre a astenosfera, que está formada por rochas parcialmente fundidas e, por tanto, en estado plástico semisólido. A litosfera, veremoslo logo, que é esta capa de aquí, atópase dividida en placas e é o que estudaremos de seguido. Agora falaremos dos tipos de códia e claramente atopamos dos tipos de códia que temos aquí. Por un lado está a códia continental, que como falábamos antes é moito máis grosa, cunha media de 70 km de profundidade, e por outro lado a códia oceánica, que é esta que vai todo por aquí, e como vemos é moito máis fina, aproximadamente de media uns 30, sendo máis fina aínda na zona de dorsais con 4 km de profundidade. A códia oceánica representa, que é esta que temos aquí, o 65% da superficie da Terra, é dicir, que a nosa Terra está máis coberta por códia oceánica que por códia terrestre. Está formada por unhas rochas, principalmente chamada basaltos, que esta rocha que vos estou presentando aquí, na superficie, e por gabros en profundidade, que non estudiaremos aquí neste curso. O basalto que temos aquí, os gabros da códia oceánica, teñen unha antigüedade que non supera os 180 millóns de ano. A superficie da que sería toda esta zona de aquí, a superficie do fondo mariño, é bastante homoxéneo, pois é formar o que coñecemos como chaira abisal. Eso estaría alterada polas dorsais oceánicas e polas fosas mariñas que estudaremos máis adiante. Por outro lado, está o que coñecemos como códia continental, que é esta que temos aquí, que representa pues, aproximadamente o 35% da superficie terrestre. Lembrámonos que a códia oceánica representaba o 65%. E está formada esta, a códia continental, por rochas de todo tipo. Nas zonas máis profundas, que serían por aquí, predominan as rochas metamórficas, que estudiaremos logo. En a superficie é moi abondoso o granito. Ten esta zona de aquí un espesor aproximadamente de entre 60 e 70 km de profundidade, que sería no caso das grandes cordilleiras. A antigüedade destas rochas pode ser enorme, ata máis de 3.800 millóns de anos nalgúns puntos do noso planeta. Lembrademos que a Terra ten 4.600, por tanto, atoparíamos nalgúnas zonas da códia continental rochas que teñen moitísima antigüedade. A superficie, pois, é moi heteroxénea, posto que atopamos vales, montañas, mesetas, etc. Aquí, na códia continental atoparemos con abundancia o granito, que é esta rocha que os presento aquí e que estudiaremos un poquinho máis adiante. Veremos agora os xeoelementos. Na códia podemos encontrar calquer elemento químico do que atopase na taba periódica, pero predomina unha serie de elementos que aparecen en maior proporción. Témolos aquí, que son estes, de acordo, e que chamamos xeoelementos. Estos xeoelementos fórmanos os elementos máis abondosos que atopamos na composición das rochas e minerais, e aquí atopamos a súa porcentaxe aproximada en peso na Terra. Predominante sería o oxíxeno e logo o silicio, seguido de aluminio, o ferro, o calcio, o sodio, o potasio e o magnesio.
Estes elementos condicionan os minerais que podemos atopar con maior frecuencia. Entre eles atopamos o grupo dos silicatos, como pode ser neste caso pois o xeixo que temos aquí, o feldespato ou as micas, que é o que estamos vendo aquí. Tamén forman parte das arxilas, que son moi abondosas con diferenza todos estes minerais que acabamos de falar e que veremos máis adiante pois no laboratorio. Vamos a explicar agora como facer un gráfico de barras a partir das porcentaxes dos elementos. Bueno, entón, para eso vou coller aquí un punteiro de lápis, vou elexir a cor vermella. Bien. Entón, o oxíxeno hai non unha porcentaxe de 46%, por tanto, aquí vou colocar as minhas porcentaxes e aquí teño os elementos máis abondosos que falábamos antes. Isto vai ser o 0%, vou colocar aquí o 0, e vamos alá, 46,6. Cada un destas liñas son 10, por tanto, isto sería 10, 20, 30 e 40. Por tanto, o oxíxeno sería 46. Vou coller 5 cadradiños, 1, 2, 3, 4, 5, e vou tirar ata arriba, ata 46. Aquí teño 41, 40, 41, 42, 43, 45, 46. Aquí está. E isto sería os datos para o oxíxeno. O silicio é un 27,7, por tanto, collo e vou ata o 27,7. Vou ata o 20 e agora empecé a contar 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Aquí o temos. Isto vos sairá vos moito mellor, como papel milimetrado, na vosa libreta. Agora vamos co aluminio, que é un moito común. Aluminio. Vamos a lá. Será un 8,1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aquí. 8. O ferro, que é un 5. Moi doado. O ferro será 1, 2, 3, 4 e 5. Por tanto, aquí temos o ferro. Será o 0, repito. Un 5 ferro, calcio un 3,6, por tanto, 1, 2, 3 y un poquito, aquí así. Sodio e un 2,8, por tanto, vamos a la, 1, 2 y un poquito, no llega a 3, aquí estamos. Ahí tenemos sodio, y ahora vamos con potasio. 2,6, tamén non chega o 3, un poquito menos que o anterior, potasio e o magnesio, que é un 2,1, magnesio, que é un 2,1, aquí está. Bien, aquí teríamos cada un dos elementos, o propio que os pintásemos de diferentes cores, non vou facer o aquí, pero se trataría de que collera des cores e fora despintando cada unha das barras, de acordo. Tamén o que podemos facer é pois darlle a cada unha delas pois diferentes motivos. Eu vou a escoller pois barras verticais, horizontais, o rayado que fixen antes, diagonais, circuliños, etc. Pero vos podes escoller, por exemplo, cores diferentes. Espero que mirades o doado que facer un gráfico de barras no que representamos gráficamente pois uns valores. Falaremos de seguido sobre os minerais e as rochas. Unha cousa que facemos a miúdo é que estamos a falar e empregamos a palabra rocha ou pedra indistintamente. Cando nos falamos de unha pedra,
podemos referir a dos tipos de materiais que temos aquí. Por un lado, estarían os minerais, é dicir, podemos falar dunha pedra mineral, dunha pedra mineral, ou podemos falar dunha pedra como se fora unha rocha. Polo que é bastante impreciso que falemos de pedras, e é moito mellor que empreguemos con propiedade as palabras mineral e rocha, posto que son as palabras que empregan os xeólogos e os petrólogos, que son os científicos adicados. Aquí temos nunha ilustración, que estudian as rochas e os minerais, da petroloxía e xeoloxía respectivamente. E, bueno, aquí temos un xeólogo, como os dicía, e estes son uns dos instrumentos que empregan con certa frecuencia, que é o martelo de xeólogo e un contafíos, que é unha lupa con moitos aumentos para poder ver os cristais con detemento. Deste xeito, chamamos mineral a un material, como o que temos aquí, da codia terrestre, que se caracteriza pola súa composición química. Neste exemplo temos xeixo, que en castelán é o cuarzo, que se caracteriza por ter unha composición química que é SiO4, vale? E que ten unha estrutura interna, que vemos ali, aquí é unha molécula no que temos un átomo de sílice e 4 oxíxenos, de acordo? 4 átomos de oxíxeno e un de sílice. E sempre é así, e ademais están ordenados no espacio. Os minerais, como estes que temos aquí, que temos unha biotita, por aquí teño xeixo, e máis abaixo teño aquí unha ortosa. Pois son os componentes das rochas, que esta que temos aquí, vale, que é un granito, e que está formada polos minerais que falamos antes. Por tanto, aquí temos a mica biotita, que correspondería con este mineral de aquí, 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 como podes ver, pois hai moitas. Logo temos aquí o xeixo, vamos coller outra cor, pois que estaría formado aquí por xeixo, que xa vedes unha cor moito máis blanquecina, aquí, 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 etc. E por outro lado teríamos por aquí a ortosa, vamos coller pois unha cor diferente, verde por exemplo, no que podemos ver a ortosa, vamos facer un poquinho máis de zoom, así, e esta rocha está formada, esta rocha de granito está formada aquí por ortosa, aquí, aquí, etc. É dicir, que unha rocha, que é isto que estamos aquí, está formado por diferentes minerais, que son os que vos puxen eu aquí ao lado. Por tanto, e como vimos antes, unha rocha, esta, é un agregado de diferentes minerais. Neste caso, temos unha rocha de granito que está formada por 3 minerais diferentes. Normalmente unha rocha está formada por diferentes minerais, como este caso, pero non sempre é así, como veremos de seguido. Xa que, como dicíamos antes, un mineral é un agregado de un ou varios minerais, e tamén é o material formado como consecuencia dun proceso xeolóxico concreto, como poden ser pois un proceso de formación a partir dun volcán, como este que estamos vendo aquí, un proceso de sedimentación nun río, como este no que vemos que toda esta zona é unha zona de sedimentación da area, nas marxes deste río, ou de sedimentación pois nunha zona de glaciar, que vai transportando todos estes cantos que temos aquí, e aparte, pois, limos, gravas, areas, etc., que transporta e sedimenta, pois, en esta zona que é coñecida como morrena glaciar.
Como contaba antes, as rochas están formadas por varios minerais normalmente, como esta rocha granito, pero non sempre é así. No caso de que este formado por diferentes minerais, chamámoslle rochas compostas. Pero, se están formados por un único mineral, chámanse rochas simples. Rochas simples, como este caso que estamos viendo aquí, que é o caso dunha caliza, que é este, caliza en castelán, calcare en galego, ou dunha arxila, de acordo? Este tipo de rochas simples xa non son tan frecuentes como as compostas. Como dixemos antes, os minerais, que temos aquí un conxunto de minerais diferentes, con diferentes hábitos, formas, cores, etc., pois son componentes das rochas, creo que quedou claro antes. E son corpos sólidos e inorgánicos, é dicir, que non teñen ninguna forma orgánica. Teñen un orixe natural e, ademais, unha composición química definida. É dicir, aquí teño, estouvos amosando, o xeixo, que ten un cristal cunha forma definida e, ademais, está formado por unha composición química definida. E na súa maioría, os minerais, como é o caso deste xeixo que teño aquí, teñen estrutura cristalina. É dicir, que os átomos, que son estes que temos aquí, están ordeados no espazo, repetidos, vale, ao longo do espazo, e se esta ordenación pode se ver a simple vista, recibe o nome de cristal, que é o que está vendo aquí. Un cristal de xeixo. A cristalización é un proceso lento e que require, ademais, espazo para que o cristal poida medrar e que se podan formar dese xeito pois, os cristais. Deixo vos unha presentación na aula virtual sobre os cristais de Nike, que é un caso único no planeta no que os cristais medran metros. Espero que vos pareza interesante. Os minerais, como falábamos antes, están formados por un ou máis elementos químicos, que é o máis frecuente, que este formado por máis de dous ou máis elementos. Pero ainda así existen existen minerais formados por un único elemento, como é o caso do ouro que temos aquí, que está formado únicamente por o elemento ouro, a prata, formada únicamente por o elemento prata, o cobre, que vos amoso aquí, formado por o elemento cobre, o platino, que sería este caso aquí, o xofre, e outros, como poden ser o caso do grafito ou o diamante, que están formados polo elemento carbono. Ambos os dous están formados polo mesmo elemento, carbono. Pero como ben vedes, a forma exterior é completamente diferente debido a como se ordenan os átomos no espacio. As rochas e o ciclo xeolóxico. As rochas fórmanse no denominado ciclo xeolóxico das rochas, que é este que estamos vendo aquí, no que unha rocha sedimentaria pode transformarse nunha metamórfica se cambian as condicións de presión e temperatura, logo veremos como é, ou unha rocha metamórfica, se actúan sobre ela axentes xeolóxicos, se erosión e meteoriza, pode convertirse nunha rocha sedimentaria novamente, ou esta rocha metamórfica, se aumenta moito a temperatura, pode convertirse nun magma, este magma, se arrefría, pode convertirse nunha rocha magmática, que se cambian condicións de presión e temperatura, forma unha rocha metamórfica, ou esta roca magmática. Si se fragmenta, erosiona, sedimenta, etc., pode formar unha rocha sedimentaria. É dicir, que é un ciclo continuo, dinámico, e que, eso sí, é un proceso que dura millóns de anos. É un ciclo no que o home prácticamente non pode percibilo. Por tanto, en función da súa xénese, teremos, por un lado,
rochas sedimentarias, rochas magmáticas e rochas metamórficas. Esos serán os tres tipos de rochas que vamos a estudar. As rochas sedimentarias. Comenzaremos falando da sedimentación. Que é a sedimentación? Pois é a acumulación de materiais, normalmente provintes da erosión de outras rochas ou materiais, é dicir, aquí, en esta imaxe, temos unhas dunas formadas por area, e esta area formouse a partir da erosión de outras rochas que estaban, o millor, pois a moitos kilómetros de distancia, e é aquí onde o vento vai perdendo forza e intensidade e sedimenta a área. Temos outro exemplo aquí, no que temos a area do río. Toda esta área do río sedimentou, posto que nestas zonas o río perde intensidade na corriente, choca contra aquí, perde intensidade e prodúcese unha acumulación de area na outra beira do río. Aquí aconteceu o mesmo. Esta é a dirección do río, choca e se produce unha sedimentación do outro lado. O importante é que se produce esta sedimentación. De igual xeito, acontece, por exemplo, en Ares, cunha corrente mariña, na que nas praias o mar pois transporta area nas ondas, perde forza ao chocar contra a orilla e vai depositando capas de area. Se estes materiais se compactan, poden chegar a cementarse, e a través de un proceso chamado diaxénese, fórmanse as rochas sedimentarias que temos unha por aquí, que neste caso é unha rocha sedimentaria formada pois por diferentes fragmentos de pedras, arenas, e limos, vale, que cementan e fan todo isto que formen un conxunto. Unha pedra sedimentaria, neste caso, sería un conglomerado. En función da formación, as rochas sedimentarias, veremos agora que serán de varios tipos. Comezaremos falando das rochas sedimentarias detríticas. Que iso dun detrito? Pois son restos visibles de rochas, fragmentos de rocha, areas, limos, etc. Bueno, pois comezaremos aquí, posto que cando un axente xeolóxico, que son os ríos, os glaciares, correntes mariñas, o vento, ondas do mar, etc., perden enerxía, como expliquei antes, pois os materiais que transporta caen por gravidade e acaban sedimentando no que coñecemos como concas de sedimentación, que son grandes espazos como lagoas, mares ou pés de continente. Aquí puxemos unha imaxe, unha imaxe aérea, e todo isto que estamos vendo por aquí é unha conca de sedimentación que está entre unhas montañas. Por tanto, estas son montañas, posto que ademais vedelo por aquí que todo isto está, vou volo a marcar en vermelho, está nevado, e por aquí o mesmo, son montañas. E que pasará? Pois que todo os fragmentos, todos os fragmentos de rochas, areas, etc., acabarán caendo pendente abaixo, como pois con cos correntes de auga, co de xeo, etc., e acabarán sedimentándose no que coñecemos como unha conca sedimentaria, que de toda esta que estamos vendo aquí. Por tanto, todo isto estaría formado por sedimentos que van caendo ao longo dos milleiros dos anos. E se eu collo e saco un cubiño do que desta conca sedimentaria e o saco para arriba, o que poderíamos ver sería algo semellante a isto. É dicir, que veríamos un montón de capas, que é o que estamos vendo aquí, capas paralelas, superpostas, unha arriba da outra, de sedimentos, de acordo? Dese xeito se forma unha rocha detrítica. E vámolas a clasificar segundo o tamaño dos sedimentos que as forman. Se estos sedimentos
están formados por gravas, como en el caso que tenemos aquí. Esto serían las gravas o material que forma, y esto es la rocha que se formaría cuando se compactan. Gravas y forman una rocha llamada conglomerado. Si está formada por areas, que es este o caso, falaríamos en galego de una pedra de gran, que además tiene una textura así como muy rugosa, como una lixa, puesto que está formado por, en muchos casos, por graos de seixo, que en castellán llamámosle arenisca. Voy a escribirlo aquí. Esto sería una pedra de gran, a anterior sería un conglomerado, y por último, si son partículas muy finas, como es el caso de las arcilas que estamos viendo aquí, todo esto son arcilas que están formadas por partículas muy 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 finas, pues a rocha que nos daría esta que tenemos aquí al lado, que sería una lutita o una arcilita también conocida. No caso das rochas sedimentarias químicas, prodúcese unha acumulación de material sobre a superficie e ao cal súmase unha reacción química. Segundo tipo de reacción, veremos diferentes tipos de rochas. Por un lado, temos as carbonatadas, como esta rocha calcárea que temos aquí, en castelán chamada caliza, que se vos fixades teñen abundantes fósiles que tiñan cunchas de carbonato cálcico, de acordo? Por tanto, isto é unha rocha calcárea con un montón de fósiles dentro. Por outro lado, teríamos tamén rochas silíceas, como é o caso do sílex, e está formado pois por moito sílice. Neste caso, formouse por organismos mariños que tiñan caparazóns de sílice e acaban formando isto que vos usamos aquí. Outro caso serían as rochas evaporíticas, que se forman cando se evapora a auga e precipitan os cristais en forma de cristais de xeso, como este que temos aquí, perdón, o xeso temolo aquí, este xeso, ou este outro que sería sal común, diferentes tipos de sal. Vou apuntar as outras, por si non quedaron claro. Esta sería sílex. Esta outra, calcárea. Lembrádevos que estos son fósiles. É moi frecuente. Outro tipo de rochas sedimentarias son as rochas sedimentarias orgánicas. Ás veces somos os propios seres vivos os que formamos rochas grazas á acumulación dos nosos restos. Hai dous grupos principais de rochas formadas por restos de seres vivos, ambas ademais de gran interés económico, a que xa descubriche descales son. Por un lado, temos aquí ao petróleo, que extraese con estas bombas. Hai varios métodos aquí en terra, pois faise con estas bombas de extracción, e o petróleo, como sabedes, pois é líquido, aquí o vedes. Aquí vemos o petróleo saindo por este tubiño aos barrís de petróleo. E por outro lado, teremos o carbón. Aquí puxen un exemplo de as pontes de García Rodríguez, que extraían o carbón dunha mina a ceo aberto. Temos aquí toda a zona
de mina que hoxe en día estáse enchendo con auga para formar un lago. E que o que facían? Pois este carbón se extraía, para que? Para queimalo, aquí nunhas calderas enormes, o fume sae por esta chimenea de emisión, e co calor producido, pois, fabricábase enerxía eléctrica. E, o carbón, que é esta rocha que temos aquí, que vos puse aquí abaixo, hai diferentes tipos de carbón, están os lignitos, as antracitas, as xullas, e a primeira que se forma, que sería a turba, ainda que, bueno, con que saibamos que carbón xa, pois, xa chegaría. O que sí temos que saber é que o carbón está formada por restos vegetais formados en zonas continentais. Principalmente, o carbón formouse a partir de fieitos. Eran fieitos moi grandes, arborescentes, que medraban en zonas pantanosas hai millóns de anos, nunha época da Terra chamada carbonífero, e que ao morrer quedaban sepultados, iban formando capas de sedimentos, eran moi ricos en carbono e acaban formando, pois, o carbono. Pola contra, o petróleo formouse a partir de plancto mariño. Formouse nos mares. Plancto mariño. É unha diferencia bastante grande. O petróleo formouse nos mares e o carbón nas zonas pantanosas, pero xa en terra. Ademais do carbón e do petróleo, a maioría das rochas carbonatadas tamén teñen a súa orixe nos seres vivos, como veremos a continuación. Como dicía, moitos organismos mariños, seguro que xa estades vendo aquí en esta imaxen, pois un fósil, este é unha rocha calcárea, e vou a dibuixar aquí, como ben podedes ver, pois a forma dun organismo mariño en forma de caracol, aquí o temos. Podría continuar, aí está. Vale. Aquí teríamos pois o que acontece que as cunchas están formadas por carbonato cálcico, CaCO3, que ao morrer forman a pasan a formar parte das rochas calcáreas, posto que estas cunchas, as valvas ou incluso exoesqueletes, hai organismos mariños que o esquelete exterior está formado deste material, carbonato cálcico, como decía. Se morren, pasan a formar parte, pois, da rocha calcárea. E por iso que normalmente soe haber moitísimos fósiles, como dicía antes. Isto acontece dun xeito semellante nos arrecifes de coral, nos atois, que como decía son estas zonas que vemos aquí, son as zonas que emerxen fora da auga, nos cales vemos palmeiras, area, etc., pero realmente están sustentados sobre os corais, que son, aquí o temos, organismos mariños. Son realmente animais que teñen un esquelete de carbonato cálcico exterior, como vemos aquí, todo isto son corais diferentes, que ao morrer queda a súa estrutura e permite, pois, que emerxan estas illas fora da auga.